A proposta de orzamento que vén de presentar o Goberno local de Boiro para o seu debate no pleno deste xoves ascende a 17.367.000 euros. Entre as partidas máis destacadas figuran os gastos de persoal que medran ata o 38,5%, xa que se pretende seguir avanzando na actualización da RPT. No capítulo de investimentos destinaránse máis de 7,5 millóns de euros a financiar bens e servizos, con numerosas obras de pavimentación no rural ou a parte correspondente á rehabilitación do campo de fútbol da mina do posprovincial. O capítulo de gastos de personal, este orzamento destina o 38,35%, un total de 6.660.818,67 euros. Para bens correntes e servicios destinamos un 43,32% este ano, un total de 7.523.678,57, e para inversión adicase o 7,19%, un total de 1.250.392,65. Medran tamén as axudas a entidades e clubs deportivos, entre as que destacan dúas subvencións nominativas para a mellora das instalacións dos clubs náuticos de Barraña e Escarabote. Destacan sobre todo as subvencións nominativas, un ano máis adicadas a entidades deportivos de forma especial este ano. Saben que estes anos subimos esas axudas en un 30%, sobre todo, insisto, a entidades deportivas. Depois tamén hai algo importante nestes orzamentos, que é a colaboración do Concello cos dous clubs náuticos que temos aquí no noso municipio, un situado en Escarabote e outro en Cabo de Cruz, que están os dous neste momento mellorando as súas instalacións e vamos a dar unha subvención nominativa a cada un deles por un valor de 125.000 euros a cada un. No apartado de ingresos medran ata o 9,37% os correntes por mor do crecemento do ICIO e unha partida do Plan Único da Deputación dedicada a financiar gasto corrente. Estas contas arroxan un superávit próximo aos 650.000 euros e unha reducción da débeda que se sitúa no 26%.